As principais rúas do casco antigo da vila convertéronse hoxe nun mercado mariñeiro tradicional. Nelas instaláronse postos do máis variado, nos que podía atoparse case de todo. Principalmente abundaban os postos de gastronomía e artesanía, pero tampouco faltou a animación de rúa. Co paso das edicións, o feirón estase a converter nunha das citas case obrigadas para rianxeiros e visitantes dentro da programación das festas da Guadalupe. Algo que ninguén quere perder. Que veña todo o mundo, que todo... Pásase moi ben. Todo o mundo para aquí, todo o mundo para aquí, todo o mundo. Cada vez máis. Pois funciona que sempre vimos, ainda que chova. Somos uns amigos que nos xuntamos de vez en cando para as comidas e para isto sempre. Para isto sempre, non falla. Este que é o cuarto ou quinto día que estamos de farra. Cinco días eu, metendo un pouco desto, un pouco de bicorina de viño e anda ao camiño, como decían os vellos de antes. Eu levo 8 anos sin estar aquí, desde 2012 ou así que non estou aquí. E agora voltamos disfrutando un pouco da festa. Toda a xente de Rianxo é a única semana que ten de vacacións, a única semana que ten para disfrutar e é o único tempo que ten para pasalo ben, claro. Os festeixos continuarán mañá con diversas actividades dirixidas na súa maioría aos nenos, con Infantilandia ou a Festa da Escuma. Será xa o último día das festas e con el un dos momentos máis agardados por todos, como é a cantata da Rianxeira, a luz das bengalas. Será ás 2 da mañá. A despedida ás festas da Guadalupe deste ano, e haberá que ir pensando xa na edición do ano que ven.